Accidente de tráfico en Rande esta madrugada provocou un kamikaze que se meteu na ponte en sentido contrario despois de entrar a contramán na AP9. Ata que chocou de fronte contra o autocoche no quilómetro 147 da autoestrada en Redondela, en plena ponte de Rande. Houbo que escarcerar os dous condutores e os dous están feridos. E é que vendo como quedaron os dous vehículos da idea da forza do impacto. O kamikaze, un veciño de Cotobade de 45 anos, conducía este Rover branco en sentido contrario pola AP9 contra as 2 da madrugada. Ia en dirección Vigo, pero polo carril que vai cara a Pontevedra, e segundo testemunhas que avisaron o 112, no quilómetro 147 bateu contra o Volvo de cor vermella. Chocou con tal forza que o coche do kamikaze emborcou. Os dous condutores tiveron que ser escarcerados dentro os feros dos vehículos. Segundo fontes da Garda Civil, o condutor kamikaze está ferido de gravidade e o outro, un veciño de Soutomaior de só 21 anos, ten feridas de carácter leve. Para axudar nestes labores acudiron dúas dotacións de bombeiros que rescataron as vítimas, varias ambulancias do 061 que evacuaron os feridos ao Hospital Álvaro Cunqueiro, e tamén as emerxencias de Redondela e a Garda Civil de Tráfico, que instrue o accidente e investiga por onde se puido meter o coche a contramán na AP9. O sinistro foi moi aparatoso, pero dado que foi de madrugada non provocou retencións e non obrigou a cortar o tráfico en ningún momento. A Garda Civil confirmanos que o kamikaze, que xa ten antecedentes, vai ser investigado por un suposto delito de seguridade vial, por conducir con temeridade manifesta poñendo en perigo a vida de outras persoas. Este delicto está penado con entre 6 meses e 2 anos de cárcere e ata 6 anos sen carné de conducir.